Bueno, dada a situación que se está a vivir no concello O de Riazor. Partido Socialista faise eco tamén dos problemas derivados da falla de pediatra no centro de saúde de Rianxo. A través da deputada Noa Díaz, presentaron no Parlamento unha serie de iniciativas exixíndolle á Xunta que garanta a cobertura deste servizo na localidade durante todo o ano. A situación da sanidade pública en todo Barbanza xa é preocupante. Nos aquí levamos presentadas moitas iniciativas reclamando ao goberno que dé a marcha atrás, non, a este desmantelamento, pero en concreto en Rianxo xa, por exemplo, tivemos que traer aquí unhas iniciativas con éxito, finalmente, certo que con éxito, pero trouxemos iniciativas para que Rianxo, que era o único concello de toda a comarca que non tiña tiveso o servizo de atención hospitalaria. Agora mesmo xa non é só o servizo de pediatría, que efectivamente o que reclamamos hoxe á Xunta de Galicia é que cubra de inmediato esa praza, que tamén efectivamente a reforce, senón xa non só iso, senón que hai outros moitos médicos e médicas deste centro de saúde que cando na súa ausencia a Xunta de Galicia non cubre esas prazas, co cal hai unha inasumible carga de traballo de todo ese persoal facultativo, por certo, a quen dende aquí lle queremos agradecer o seu esforzo. O candidato socialista á alcaldía, Óscar Rial, considera tamén necesario o reforzo da pediatra, xa que a titular do servizo leva soportando dende hai tempo unha carga asistencial inasumible, con máis de 40 pacientes nunha soa xornada. E creemos que o servicio de pediatría debe estar acorde co que merecen os veciños e veciñas de Rianxo. Non é tolerable que se utilice un sistema de desplazamento, donde os rianxeiros se teñen que desplazar a concellos limítrofes para poder ser atendidos, e iso entendemos que se debe revertir. É decir, non podemos tolerar unha situación como a que estamos vivindo no Concello de Rianxo, e non só referente á sustitución da pediatra, senón que temos que luchar por conseguir que veña unha pediatra de reforzo.